Como usted de nombre a Televisión de Galicia, sabemos que non se entera do que pasa no día a día do seu propio país. Polo tanto, non está de máis recordar que o que pasou no Pac da Estrada o pasado 4 de agosto foi que unha persoa acudiu ao servicio de urxencias e tras máis dunha hora de espera sen atención sanitaria, faleceu. O único equipo médico que ali había non estaba nese momento en urxencia, estaba facendo unha salida fora. Ainda tardou outra hora máis en volver. Co cal, estuvo máis de 2 horas un servicio de urxencias sin atención sanitaria. José Manuel Rei Brea non é un número, igual para vostedes sí, pero é un nome e é unha persoa. É unha persoa que acudiu a urxencias dun país civilizado, socialmente avanzado, en teoría, para atallar os síntomas dunha doenza que tiña. E despois dunha hora sin atención sanitaria faleceu por unha indisposición. Sin atención sanitaria, cando tiña que habela, porque estaba no sitio onde tiña que habela. En Galicia, este brao morreu unha persoa nun hospital público galego por falta de personal sanitario. A vostede non lle abochor nesta situación. Non lle escoitamos falar disto. Mire, o sucedido é inmoral. É inmoral que os Sergas non teñan recursos humanos suficientes postos ao servicio da cidadanía para que estas cousas non pasen. Pero é que, ademais, é ilegal. É ilegal porque existe unha orden da Consellería de 4 de xuño de 2008 onde se establece que os PACs teñen que ter un plan funcional de actividade, un plan funcional que ten que determinar polo menos 2 cousas. A primeira delas, que número de equipos médicos ten que haber disponibles en cada momento e, en segundo, como cubrir as baixas imprevisibles. Pois ben, o PAC da Estrada tiña este documento. Tiña este documento aprobado correctamente e este documento prevía que ese sábado pola tarde tiña que haber 2 equipos médicos e había un nada máis. E por esa razón, porque había un solo, José Manuel non puido ser atendido e por iso faleceu á espera dun equipo médico que non estaba porque se estaba incumplindo a lei por parte dos Sergas. Os Sergas, co señor conselleiro aínda non dimitido á fronte, tuvo a indecencia de decir que eles intentaron solucionar o tema pero que non había médicos disponibles. Excusas de mal pagador, porque a propia orden de 4 de xuño de 2008 prevé tamén como atallar estes sistemas mediante o sistema de listas de disponibilidade en caso de baixas imprevisibles. Alí yo recolle o propio artigo 5, donde estaban vostedes activando todo isto. É fácil de activar. Solo require que as xerencias cumplan con ese artigo 5, pero non o fixeron. E por qué? Detrás, unha vez máis, os malditos recortes da Xunta de Galicia en materia de sanidade, os malditos recortes que están causando tanto sufrimento á poboación, os malditos recortes que provocan que non haxa personal sanitario disponible donde ten que habelo como consecuencia das súas políticas. Mire, nós sabemos que seguramente o primeiro que fará aquí, aparte de trasladadas con condolencias, é recoñecer que efectivamente se sinte abochornado e que, polo tanto, pediría perdón non solamente a familia, sino a todas as persoas usuarias dos Sergas que están sufrindo esta situación, que se quedaron sen pediatría este verán, que viron en todos os PACs do país como está pasando mesmo que no PAC da Estrada. Pero, mire, en política, pedir perdón é rectificar. Así que lle pedimos que rectifique de xeito inmediato a súa política de recortes en sanidade para que esta vergoña non volva a suceder nunca máis. Moitas gracias. A súa falta de elegancia ao falar dos nenos prematuros evidencia a súa falta de argumentos na contestación a esta pregunta. É absolutamente inaceptable, pero como dice vostede, lle queda tamén aí na súa propia hemeroteca. Falemos do que viñemos a falar. Mire, cando fala vostede da Guardia Civil, a Guardia Civil prohibía que houvese un segundo equipo médico no PAC da Estrada. A Guardia Civil lles prohibiu cumplir a lei. A Guardia Civil lles prohibiu aplicar a orden de 4 de xuño de 2008. A Guardia Civil lles prohibiu aplicar o plan funcional que estaba vixente. Non deu vostede explicación de por que non había ese segundo equipo médico. Ese segundo equipo médico era o cumplimento da norma e vostedes se saltaron a lei. Todo por unha política de recortes injustas que está causando este sufrimento á poboación. Un sufrimento innecesario e, ademais, ilegal, porque se están saltando a súa propia normativa. Ven vostede a decirnos que había unha persona contactada que non quixo... Non, mire, o artigo 5 desta orden resolve esos problemas mediante as listas de disponibilidade. Se as xerencias fosen diligentes a hora de planificar todo este traballo, porque aparte o Sergas recoñeceu que era unha estación xeralizada todo verán, pois máis razón aínda, se é xeralizada, existe máis marxen para programar o que se chama ademais por outra parte ausencias imprevisibles. Co cal, como non vai poder ter vostede instrumentos para a resolución deso? Tenos.
O que pasa é que debaixo de intentar botarlle a culpa a xestión das herencias, o que hai é unha manipulación evidente das causas. A causa é que vostedes non queren gastar nas gardas dos profesionais. A causa é que vostedes precarizan as súas condicións laborais. A causa é que vostedes non queren investir, non gastar, investir na saúde da xente. E iso é para nós inaceptable. A pregunta que lle fago é, compensoulle este aforro, este disgusto para a familia e para a conxunta da sociedade galega? Se non é así, rectifique. Fágolle dúas propostas. A primeira delas, e terá o noso apoio para levar a cabo, faga vostede unha modificación de crédito para este ano, para aumentar os orzamentos do sistema público de saúde, para dotar de medios personais, de personal sanitario aos hospitais públicos galegos, para que realicen condicións de traballo dignas, esas condicións de traballo dignas que reclaman, entre outros, o colectivo do Pax en pé de guerra, que reivindican unhas condicións laborais dignas e algo tan revolucionario como o cumplimento da propia normativa dos ERGAS. E, en segundo lugar, e en relación ao sucedido no Pax de Estrada, vayamos a unha comisión de investigación parlamentaria. Investiguemos cal son as causas, xa que vostede non o ten tan claro e vostede, polo visto, non leu nin os seus propios decretos e ordes aprobados pola Consellería de Sanidade, e a partir de aí fagamos unha proposta de reforma para que isto non volva a suceder. Pudo suceder por dúas razóns: porque vostedes estaban incumplindo a lei, ou porque a lei está mal feita. Porque se a lei, desde logo, permite que a xente poda morrer nos hospitais por falta de atención sanitario, esa lei hai que cambiala, e hai que cambiala xa. Medite, señor presidente, rectifique e deixe de causar este sufrimento á poboación. Gracias. Gracias, señor Villares. Thank you.